Os vilagarciáns teñen unha cita o vindeiro domingo ás 12 na Praza de Rabella para dar un ano máis e xa van 19 a benvida anticipada ao novo ano 2018. Un ano máis, estamos aquí 12 horas antes, nos vamos a adiantar. De feito, o contido do espectáculo veredes que vai un pouco nesa liña, vai de que os vilagarciáns se adiantan ao futuro, temos unha máquina do tempo que nos permite adiantarnos o futuro e damos ese salto. Ano tras ano esta celebración recibe máis adeptos e por iso dende a organización contarán con máis de 3.000 bolsas de uvas, pero para todos aqueles que non lles gusta haberá gominolas, uns 15 kilos. Ademais desta simbólica recreación tamén haberá música a cargo dun DJ e os espectáculos a cargo de performance que comezarán a facerse ver a iso das 11 da mañá. Xa van 19 edicións no que os vilagarciáns nos adiantamos a toma das uvas. E este ano pues, temos preparado un espectáculo moi especial a cargo da compañía Pablo Méndez, que, bueno, pues, a facer un pouco de memoria aí a compañía que xa o ano pasado fixo o espectáculo con nós e supuso pues, un cambio, non? Un salto cualitativo en canto ao que se viña facendo nos anos anteriores. É algo moi vistoso, vai haber aéreos, tamén como hubo o ano pasado, unha animación de pasarrúas previamente. O espectáculo está composto por dúas partes, hai unha primeira función que antes da toma das 12, sobre as 12 menos cuarto, máis ou menos, e outra que vai a ser posterior, unha vez xa se tome o champán e as uvas, o segundo espectáculo ven despois. Pero xa dende as 11 da mañán, pois eso, haberá animación de rúa para avisar de que empezamos, de que a xente se vaya chegando hacia esta praza de Rabella. Os colaboradores desta iniciativa son a Asociación de Hostelería Aitubi, a Asociación de Comerciantes Zona Aberta, Gadis, Academia Elisa, Froitas Ester, La Metro e a compañía Pablo Méndez Performance.